A Xunta Local da Asociación Española contra o Cancro segue a recadar fondos para a investigación. O domingo 14 terá lugar a andaina solidaria que contará con 2 percorridos. Sairán ás 10 da mañá dende a Praza Alcalde II Durán, onde terá lugar unha actuación previa a cargo dos alumnos de Boa Vibra Academia. É unha andaina que consta de 11 kilómetros, pero tamén ten unha andaina pequena que de 6 km para a xente que non pode facer toda a andaina. É accesible a todo o mundo, é un recorrido circular sin ser o de facer. Animamos a toda a poboación a que o realice. O remate das probas haberá obradoiros infantís patrocinados pola Clínica Dental Dr. Gonzalo López Castro e a actuación de DJ Jalaico, que colaboran desinteresadamente no evento xunto co Concello da Pobra. Pola nosa parte, dende o Concello, apoiamos en aspectos como a logística, a promoción, e axudamos tamén para o bo desenvolvemento da proba co apoio da Policía Local e de Protección Civil. Queremos animar a toda a veciñanza a que se inscriba, porque xa que cada paso que se dá nesta andaina supón unha mostra de apoio e de esperanza para moitas persoas. As inscripcións xa se poden realizar nos habituais puntos de venda da asociación. A cota será de 5 euros para adultos e 3 para menores de 12 anos. Cada participante recibirá un dorsal personalizable no que poderá escribir unha dedicatoria ou mensaxe de apoio á loita contra o cancro.